A Pobra do Caramiñal convoca un proceso selectivo para a formación dunha bolsa de emprego de auxiliar de axuda no fogar. Os interesados deberán contar con a formación previa e disporán ata o 31 de outubro para presentarse. O Concello Pobrense volve a apostar pola municipalización do Servizo de Axuda no Fogar un ano máis logo dos éxitos da anterior convocatoria e a demanda ao longo do ano de traballadores deste sector, dende a Consellería de Servizos Sociais volven convocar unha bolsa de emprego destinada a contratacións laborais temporais. Sinalan dende o Goberno Municipal que, debido á alta demanda que tiveron ao longo do ano, precisaron poñer en marcha o proceso de creación dunha nova bolsa. A do ano pasado foi ampliada e, por iso, desta vez, queren mellorar a situación. O Servicio de Asudar no Fogar no Concello da Pobra e de Xestión Directa está municipalizado. Entón, debido ás necesidades puntuais do servicio, que, como ben dicen, poden ser vacacións de, de toda a plantilla e tamén o que poden ser baixas médicas, pois necesitamos ter unha unha bolsa de contratación que nos permita pois, cubrir eses postos. Entón, os estamos aquí para eh, bueno, pois, dar a coñecer que xa se puso en marcha o proceso da creación dunha nova bolsa. Si sí, había unha bolsa anterior que estivo caducada, unha bolsa anterior que incluso polas necesidades do servicio urxentes e puntuais hubo que ampliala, pero neste momento por eso queremos abrir ese proceso selectivo. Ainda que polo momento non teñen datos sobre as baixas que deberán cubrir, a media está sendo dunhas cinco contratacións anuais, cunha duración mínima de tres meses. Con todo, non descartan tampouco precisar de máis persoal nalgún algún momento determinado. Que Estamos tendo unha media de cinco ou seis contratacións mínimo anuais, estamos falando en termos anuais, e que esas contratacións tamén como mínimo pois suelen ter unha cobertura de tres meses. Daí, para arriba. Vos estou dando sempre datos mínimos e o que son estimacións de medias. Se o mellor nun momento puntual eh, podemos necesitar incluso máis persoal, pero, eh, pero esa é a media. Porque si decir que non toda a casuística é igual, hai baixas de moi longo período, que estamos falando baixas ao mellor de un ano, ou hai tamén baixas, eh, baixas curtas, ou incluso as vacacións, pois como ben sabedes, o Concello xa se aproba cara a principios eh, de un ano en curso, e non xa da propia Concellaría, co, os meses antes de rematar o ano, pois queremos empezar a cubrir esas, esas esas vacacións. En canto aos requisitos mínimos figuran, entre outros, estar na posesión ou na condición de obtelo na data de remate do prazo de presentación de instancias do título da formación profesional de grau medio de atención sociosanitaria. Publicouse o anuncio onte, eh, o prazo comenzaría a contar a partir de hoxe e estenderíase ata ata o 31 de outubro. Para para poder presentarse hai que presentar unha solicitude eh, no rexistro eh, a, a través de calquera dos medios que permite a a Lei de procedimento Administrativo, eh a solicitude xunto co fotocópio do DNI, fotocopia do carné de conducir, el o o certificado que acredite estar en posesión do celga 2, eh, se non se ten o celga 2, debería que facer un un exame eh, hai que presentar tamén a, a, titulación que se require en este caso eh, pode ser un ciclo medio en atención sociosanitaria ou equivalente eh, o ciclo medio de técnicos de cuidados auxiliares en enfermería ou equivalente ou a certificado de profesionalidade en atención soci, eh, sociosanitaria no, no fogar A modalidade de, de proba será un exame tipo test, igual que na anterior convocatoria, e cuxo temario estará destinado ao plan de intervención escollido. Vai a ser un exame tipo test, porque na anterior convocatoria foi un exame tipo test, e que todo que a parte de temario pois vai vinculado a todas aquelas tarefas e ao posto que cubren, que é de auxiliar de axuda no fogar, que, como ben sabedes, son tarefas moi amplas e que dependen, digamos, que do usuario a quen se, eh, se vai atender ou do plan de intervención feito polo que a coordinadora de servicio. Hai desde tarefas domésticas, moitas veces coidados e movilizacións personais e aseos personais, poden ser acompañamento psicosocial, moitas veces o que se necesita simplemente pasear ou simplemente charlar. O sea que, como podes ver, é un habano moi amplo das tarefas que teñen que facer, pero sempre vinculadas a eso, a atención o que é eh, no, no propio domicilio. As solicitudes presentaránse a través da sede electrónica municipal ou no rexistro xeral do Concello da Pobra do Caramiñal, en horario de 9 da mañá a 2 da tarde, no prazo de 10 días hábiles dende de hoxe e do 31 de outubro.